Ben, bos días a todas e a todos, benvidos e benvidas a esta xornada. Esta xornada que corresponde ou que se insire, digamos, no que son os encontros monográficos co patrimonio cultural, neste caso xa van polo número 39, que de maneira regular acolle esta institución, o Consello da Cultura Galega, cuxa coordenación e cuxa organización corresponde precisamente a responsable da sección de Patrimonio Cultural, Rebeca Blanco Rotea, tamén membro da executiva do Consello da Cultura Galega, con quen levamos todo xa unha andaina de frutífera colaboración, traballo conxunto, e agardamos que siga así. Sen máis, voulle pasar primeiro a palabra a profesora Blanco Rotea, como xa digo, membro da executiva e coordenadora da sección de Patrimonio Cultural do Consello, que vai poñer en contexto esta xornada con nome Recuperando o Patrimonio e a Transición Democrática, e a seguir intervirá o colega da Facultade de Xeografía e Historia do Departamento de Historia de despacho mesmo, Emilio Grandío Seoane, catedrático habilitado de Historia Contemporánea e responsable precisamente do proxecto que nos vai presentar pola tarde, que serve un pouco de base, que serve un pouco de piar desta xornada, que é a digitalización do arquivo privado de Miguel Gutiérrez Guti sobre material gráfico, nomeadamente adhesivos, autocolantes, pero tamén cartaces, outro tipo de materiais relativo á transición democrática en Galicia, e non só de Galicia, senón de España, mesmo a Península Ibérica. Sen máis, Rebeca, tes a palabra. Moitas grazas, vicepresidente. Ben, eu non quero estenderme moito, simplemente, como comentou Xosé Manuel Núñez, hoxe empezamos o ciclo de encontros monográficos culturais que cada ano desenvolvemos desde a sección de Patrimonio no Consello da Cultura Galega. En concreto, hoxe o número 39, que, como saben, está centrado na recuperación do patrimonio da transición democrática. A temática seleccionada para este encontro, como despois nos explicará Emilio Grandío, o coordinador do mesmo, centrase e ben marcada por un convenio de colaboración entre o Grupo de Investigación Hispona e o Consello da Cultura Galega, que ten como obxectivo a comunicación pública e a posta en valor, como se explica no propio programa do encontro, da colección privada de Miguel Gutiérrez, que está integrado por Propaganda Política e Empresa, e que esta tarde o propio Emilio Grandío nos explicará na súa presentación un pouco os primeiros resultados deste traballo e deste convenio. Pero, ademais, para nós é un encontro importante porque coincide co 40 aniversario do Consello da Cultura Galega, no que hai unha programación de actividades nas cales eu creo que este encontro se insire moi ben nalgunha das temáticas que están desenvolvidas. Ben, por non demorar, eu quería, por un lado, por suposto, agradecer a todos os participantes por unha parte a aceptación a estar hoxe aquí con nós, tanto ao propio Xosé Manuel Núñez Seixas, que será o que abra cunha presentación, Emilio Grandío ou Antonio Rivera, que ven do País Vasco. E pola tarde teremos unha mesa de debate tamén con os representantes dos partidos políticos que teñen representación no arco parlamentario de Galicia, José Luis Ferro polo Partido Popular, Mercedes Queixas polo Bloque Nacionalista Galego e Noa Díaz por parte do Partido Socialista. E será unha mesa, como verán, conducida por Tamara Montero. E despois recordar un pouco o contexto de estes encontros monográficos. Como xa dixo Xosé Manuel, son uns encontros que se veñen celebrando desde o ano 2015, que xa, como decía ao principio, vai pola súa 39
edición e no que intentamos debater arredor de diferentes aspectos relacionados con patrimonio cultural, entendido no sentido moi amplo, desde o patrimonio material, o inmaterial, ata os novos patrimonios digitais, etc., arredor de temas que se estean desenvolvendo en Galicia ou no norte de Portugal, de temas que abran conflictos, que para nós este foro é unha maneira tamén de debater sobre eses conflictos e intentar solucionalos, con formatos moi diferentes ao longo deste período. Para nós, como decía, é importante este ciclo porque xa entramos na 39 edición, estamos vendo no final deste ano que intentaremos facer unha exposición alrededor de todos os temas que se tocaron alrededor destes encontros, deste ciclo, e, como digo, para nós entrar en todo o que ten que ver co patrimonio documental relacionado coa transición era moi importante. Simplemente decir que o encontro se muda de formato, normalmente se limitan a unha tarde no que temos unhas presentacións breves e despois un debate, que será o que haxa pola tarde. Sin embargo, este ano, como farémolos de maneira alterna, un mes sí e un mes no, un pouco para encaixar as actividades que temos desde as seccións coas actividades que están planteadas para o 40 aniversario, polo tanto decidimos estender este encontro a totalidade do día, por eso xa o celebramos tamén pola mañá. E sin máis, pola miña parte, moitas grazas, como digo, por participar con nós. Bueno, moitas grazas, Rebeca. Ten a palabra o profesor Grandío Seoane. Sí. Bueno, antes de nada, evidentemente, agradecer o Consello da Cultura Galega, agradecer a sección de Patrimonio, o convite para coordinar este encontro co Patrimonio Cultural número 39, non? Agradecer tamén a todos os participantes o seu esforzo para chegarse hasta aquí e colaborar nisto, e, como non, o público asistente, non? Agradecer tamén a presentación, non, que se fai, non? Xa, en parte, Rebeca comentou a estrutura deste encontro, e un pouco que quero comentar aquí dun xeito breve, ainda que teremos todo o día para avanzar nelo e para avanzar na temática, é o propósito deste encontro, non? O propósito deste encontro é tentar, non sei se respostar, pero cando menos reflexionar sobre unha pregunta, non? Que facemos para preservar este patrimonio cultural que representa os feitos cara á normalización da democracia? É unha riqueza que agora mesmo se conserva, na inmensa maioría, só na memoria, só no recordo. Onde quedan, sobre todo, as referencias non tanto persoais, non tanto de memorias para entendernos de xente ilustre, senón daquele esforzo colectivo. Porque naqueles anos participou moita xente que agora mesmo, 50 anos despois, casi 50 anos despois, casi medio século despois, isto é unha data que me interesa moito recordar e que creo que nos interesa a todos recordar, sigue estando absolutamente no anonimato. Este encontro pretende percorrer este camiño dende dúas partes. Por un lado, dende a pescuda académica máis actual e máis a pé de terra para entendernos do que se está facendo no ámbito de investigación con dous persoeiros intelectuais de prestixio, como o que teño á esquerda, o meu compañeiro colega, o profesor Xosé Manuel Núñez Seixas, e o catedrático tamén Antonio Ribeira da Universidade do País Vasco, que leva traballando durante moito tempo, máis do que ao mellor institucionalmente se lle recorda, no ámbito da preservación da memoria, da preservación do recordo, nunha sociedade evidentemente complicada, en uns tempos complicados. Ben, este encontro pretende percorrer este camiño, ese valioso patrimonio colectivo que é máis necesitado que nunca dunha recollida, ou se queredes ao mellor podemos esperar máis, pero non sei se se pode agardar moito máis. Sobre todo neste presente no que, aínda onte, escoitaba algún dato, non, que o 10% da poboación do planeta, só o 10% da poboación do planeta ten democracias consolidadas como a nosa. Todo o demais é outra historia. Isto temos que ser conscientes tamén do mundo que habitamos, porque o mundo no que estamos non é únicamente nin Galicia nin España, senón isto é absolutamente xa global. A democracia entendida deste xeito vese amenazada. Posiblemente nós teñamos as armas para tentar combatila en parte, para tentar combatir ese ataque, e non as atendemos, non?
A sesión comprenderase de dúas partes. Por un lado, unha parte máis académica, que é a parte da mañán, e unha parte que, se credes, máis práctica, que é a da tarde. Nesta sesión tamén creo que agardamos incluso que se poda presentar algunha sorpresa máis por parte da actividade deste Consello neste sentido, co cal creo que vai ser unha xornada interesante de todos os puntos de vista, ou tentamos que sexa así. Aquela sociedade dos anos 70 demandaba un réxime que permitera transmitir a democracia, pero a cultura democrática había que construíla e, sobre todo, había que construir a búsqueda, o principal elemento era a búsqueda da tolerancia, non como relato, senón como práctica, algo que evidentemente estaba moi fora dos ámbitos, dende logo, institucionais e dos ámbitos máis xerarizados desta sociedade. 4 décadas dunha dictadura militar xeneran valores, xeneran determinados hábitos, xeneran determinadas rutinas que había que mudar na medida do posible. Unha dictadura anacrónica no contexto europeo, pero que no Estado español, como xa sabedes, seguía existindo. A clave da motivación, quero ir moi rápido, porque evidentemente o peso desta xornada da mañán, evidentemente para os dous ponentes, pero a clave da motivación estivo fundamentalmente en que ninguén, ou a inmensa maioría da xente, non quería volver atrás. Iso era o que lles unía, avanzaban cara ao futuro. Era un punto de converxencia que agora coñecemos, porque os historiadores sempre xogamos con ventaxa, sabemos o que pasou, pero naqueles anos non se sabía cara onde avanzaba. Se podía ter a vontade, se podía ter os impulsos, pero, dende logo, o terreo que pisaban era a veces inexistente, moitas veces o abismo, moitas veces o espacio baleiro dentro de ti. Eso que creo que os historiadores temos que contar, non? Temos que contar como pasou naquele momento. Xa digo, xogamos con ventaxa porque sabemos que acabou ben, posiblemente non todo o perfectible que poidera ser, pero ben, dende logo, visto o que había anteriormente. E había que ir creando iso, e esa sensación é o que un pouco coleccións como esta de Miguel Gutiérrez, que despois falarei máis polo miúdo, máis en específico dela, falarei. Porque, sobre todo, a clave, unha das cousas que sempre no relato do pasado se plantexa nesta etapa, que onde estivo, a miña pregunta siga sendo a mesma, e creo que moitos dos que traballamos nisto temos a resposta, pero non está estendida a sociedade. Onde estivo o punto cero de deixar a dictadura e iniciar a democracia? Posiblemente en ningún lado. Posiblemente non hai punto cero. Por que? Entre outras cousas, moi poucas veces recordamos que aquilo se chamou transición e non ruptura. E, polo tanto, era unha fase transitiva na que o punto cero era difícil. Podía ser menos, pouco máis, pero sempre, moitas veces, con palos de cego, avanzando nun camiño moitas veces incerto. E nunha transición tamén hai dúas partes. Hai un xogo de equilibrios. Hai unha parte dun poder que o deixa e unha parte do poder que aspiran o poder. E nese xogo de equilibrios se avanzou nese camiño. Xa digo, con elevadas incertezas, moitas veces non sabendo cara onde, é un período cheo de incertidumes e de pasos cara a un espazo que se foi construindo, pero a medida que se pisaba, que non estaba construído, que había que crealo, en moitas das ocasións, coas bases que se tivera. E pola miña parte, nada máis, creo que, aproveitade, disfrutade da xornada de hoxe, creo que, a reflexión será vosa a partir do remate da xornada de hoxe, pero creo que é moi interesante, xa digo, e para todos, para o futuro, construir esta reflexión entre todos en colectivo. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas, pois o gran dío. Con isto damos por inauguradas as xornadas, pequeno receso de un par de minutos e xa comezamos cos relatorios.